Un encontro incómodo do Compostela, céspede artificial, ademais un céspede que ten pinta de que leva aí moitos anos en que o cambien, e o Tarrasa acabou gañando por 2-0, case sen comelo nin bebelo, porque aproveitou xa 1-0 parecía moi malo, concesións, e o segundo, pois, foi Compostela. Ademais, o Compostela non soubo aproveitar xogar en superioridade numérica ante o Tarrasa, e aínda encima apañou un gol na recta final, non? A primeira metade dicíanos Gustavo Varela que foi un auténtico suplicio, que non houbo prácticamente ocasión, só esa para Daisuke por parte do Tarrasa, e despois, bueno, sí que no segundo tempo algo se moveu a cousa, estamos a ver esas oportunidades, que ademais, nada máis comezar esa segunda metade, chegaba o gol de Fran Piera, minuto 2 dese segundo tempo, bueno, iso condicionou o que foi a segunda parte, Moisky, quen sabe xa eliminatoria, non? O condicionou porque hasta ese momento había moitísima igualdade, poucas ocasións de gol, e ese gol lles fixo un pouco dano. É verdad que despois ca expulsión estiveron máis en campo contrario normal, pero despois o gol ese gol acadado en propia porta lles fixo dano. Pero queda un partido de volta, o Alondras iba con un 0-3 ali e foi capaz de darlle a volta, queda moito, non? Que pasa que un 2-0 obriga a non ter ningún descoido en defensa, evidentemente, porque claro, marcanche un gol e tes que facer 4. Sí, pero xa vimos esta temporada que o Compos na casa é un equipo moi forte, que lle gusta facer os partidos moi longos. Eu creo que ainda non dixo a última palabra, eu creo que o partido en Santiago vai a ser completamente distinto. Creo que ainda é posible esa remontada, é moi difícil, pero veremos o próximo fin de semana. Pois avanzaba o partido nesa segunda metade, aquí vai haber unha petición de penalti por parte de Primo. Hai un agarrón, estamos sempre no mismo nesta xogada, non é suficiente, non sei. Para mí sí que é penalti, desde logo. Hai que estar aí, asubialo, ver a intensidade, moi complicado. Pouco despois chegaba ese segundo cartón amarelo para Guti, que daba ao Tarrasa cun home menos, atisbábase que o Compostela podía empatar o partido, todos pensando, bueno, pois o 1-0, que mal resultado é, e chega hacia o minuto 93, que complica todo aínda máis, e coa mala fortuna de que Casas marca na súa propia portería. Tremendo pau para o Compostela este gol, ese 2-0 que vai ser complicadísimo. Nos estaremos tamén co Compostela a vindeira semana, cando termine o partido do Celta B, que comeza ás 6, ás 8, será quenda de ver a intento de remontada do Compostela a vindeira semana en Salud. Dicen que en los playoffs hace falta suerte, nosotros la llamamos pequeños detalles y la verdad es que en este caso pues esa falta fuera de tiempo creo que nos condiciona el partido de vuelta. Tenemos que ir a campo de Compostela, nos queda un viaje duro, superficie diferente a esta, un buen equipo que nos va a exigir y no hay nada hecho. San Lázaro es un escenario totalmente distinto a este y bueno, no nos queda más que creer.